Ao longo do seu vasto espazo internacional, por así terse declarado polo Instituto Internacional da Lingua Portuguesa ligado á Comunidade de Países da Lingua Portuguesa, a Fundación Mendiño fixo público o acordo polo que se entrega o Premio Mendiño 2023 a Bernardo Penabade. Segundo a Fundación Mendiño, son moitas as razóns para Bernardo Penabade levar este premio, a comezar polo facto de ser, con certeza, un exemplo de reintegracionismo coherente para todas as galegas e galegos co seu compromiso coa Galiza e ca lingua. Desde moito novo, enveredou por este camiño do reintegracionismo que é o único de suceso para a nosa lingua nacional, a alma colectiva do noso povo, coa que somos e estamos no mundo. Penabade, o curso de 2007 a 2008 e desde o seu posto de traballo como profesor no IES Perdouro de Burela, impulsionou un modelo normalizador que viña xa desde algún tempo tentando e ensaiando, que chamou de modelo Burela, que é o proxecto de intervención social educativa de máis suceso social continuado vigorante na Galiza. O modelo Burela é un modelo social integrador que se achega á lingua e á cultura nacional desde unha perspectiva multicultural. É un modelo que pula por cima das paredes do centro educativo e mergulla na dinámica Sociedade Burelá. O proxecto empatiza todo o centro educativo, comezando polo profesorado, os alumnos e as familias. En ese proxecto, a nosa lingua e cultura é un claro elemento de suceso para as persoas e familias no acceso ao mundo de oportunidades en igualdade, indican desde a Fundación Mendiño. Tamén, de acordo coa Fundación, o modelo Burela tivo unha grande onda expansiva de suceso, comezou como unha emisora escolar e hoxe é un elemento fulcral Burela e con moitas novas ferramentas que se disponibilizan socialmente para todos. Isto é o que escribía nos Diario no 2023, 5 de maio de 2023, baixo título Bernardo Penabade consegue o Premio Mendiño 2023. Ola, ola, boas, como estades? Son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do Galiportus, deste voso espazo, achegando perspectivas, historias e vidas dun e do outro lado da raya, a norte e a sur do Miño. Aquí estamos en Radio Ariz 107.2, aquí estamos nas plataformas a hora que queirades. Hoxe falamos dun proxectazo como é o ese modelo Burela, tamén aplicado ao noso querido medio, tamén á radio, con grandes voces do noso mundo. Benvidos. E benvidas, e aquí estamos, como digo, en Radio Ariz facendo un novo especial do voso Galiportus e falando xa en directo desde Burela. Temos a dous queridos convidados que levan facendo moito e bo traballo a favor da lingua, a favor da cultura e tamén nas ondas. Temos a Bernardo Penabade, filólogo e profesor ata nada do Instituto de Burela, produtor dos programas Grandes Vozos no Noso Mundo, produtor tamén do proxecto Neo, profesor e criador do modelo Burela Educación que agora falamos, expresidente da GAL durante 6 anos, realizou traballos en lingüística para a nosa terra, por exemplo, Novas de Galiza, membro desde 2021 da Comisión Técnica do Centro de Documentación Social da Galiza do Consello de Cultura Galega, e moitas cousas máis. Non sei se me quedou algo. Moi boas, Bernardo. Hola, Xermán, que tal? Xermán Estevez, que alegría grande falar contigo. Alegría nosa. Que grandísima honra, amigo. Déixame dicirche que o programa para min foi unha grandísima descoberta. Teño a certeza de que estás
facendo unha radio do presente máis unha radio do futuro, porque moitos dos teus programas van ser incluídos no futuro en antoloxías. Así o sinto, así cho comento nesta cabeceira deste novo programa. Parabéns, así con todas as sílabas. Graciñas, Bernardo, nada que comparar co que levas feito, e agora comentamos todo o teu traballo. Está connosco tamén, agradecémoslle moitísimo o seu tempo, está Marco Pereira, xornalista, orgulloso xornalista e a presentador dese programón que leva 9 anos en antena xa aí en Burela, en a Radio Burela, Grandes Voces do Noso Mundo, podcast tamén moi querido e moi seguido. Moi boas, Marco. Moi boas, Germán, un placer partillar tanto contigo como con Bernardo estes minutos de radio. Para min é un orgullo, é un placer poder estar aquí, graciñas. Nada, o prazer é noso, e realmente sonades transparente e fabuloso. Non sei como está a cousa por aí por Burela, imagino que a nivel radiofónico mellor que nunca, Bernardo. Sempre hai luces e sombras. Sempre hai luces e sombras, mas o optimismo está aí, a vontade de traballar está aí, o amor polo país tamén. Entón, cando hai paixón e cando hai proxecto, evidentemente hai presente, mas hai futuro. Contanos un pouco, falando de proxectos, como impulsionas aí no 2008 ese modelo Burela tan significativo, que é o primeiro proxecto de planificación lingüística aprobado por unanimidade nunha vila galega como Burela, aí na Mariña. Para que nos estea escoitando, Burela está na costa norte de Lugo, aí mirando para o Cantábrico, e orientado á comunidade procedente de Cabo Verde, con quen tamén temos un programa pendente de falar con esa grandísima comunidade superintegrada. Pois realmente a aprobación do plan municipal do proxecto municipal de planificación lingüística foi de 2008, mas os traballos xa comezaron en setembro de 2003, xa comezaron 5 anos antes. Hai aí un tempo dilatado, 5 anos xa son bastantes, en que se testou o funcionamento, púxose en funcionamento o modelo que foi bautizado uns cuantos anos máis tarde cando funcionaba. É unha intervención educativa, é un proxecto pedagóxico de transformación social. Claro está, pois cos pés na terra. Cos pés na terra e a mente na terra máis no mundo. Facer escola para o máis próximo, máis facer escola para o universal. Quero dicir que eu son lingüista, son profesor de lingua e literatura, entón esta planificación escolar, planificación lingüística global, está pensada desde a comunicación. Ten, claro está, a vertente de intervención sobre a inmigración, mas ese é un dos elementos da planificación concreta, da planificación xeral. Non se trata dun programa para inmigrantes, senón que se trata dun proxecto escolar para o conxunto da cidadanía, para alumnos, mas tamén para profesorado, para familias, tamén para facer ponte de comunicación entre a escola e o conxunto da sociedade. As interlocucións nosas pois fixéronse co Concello, tamén coas diferentes asociacións que teñen actividade
no casco urbano e máis na comarca. Como despois de que... Digamos que é unha escola de transformación, así o definimos o modelo Burela. Sí. Dicíache, como son os resultados 15 a 16 anos, como despois, como se ve todo traballado, como é un pouco o resultado, como digo, de todo ese traballo educativo na comunidade. Como ves agora as cousas recén reformado, polo que entendo, xa non és profesor, mas seguro que tes moito contacto aí con toda a comunidade. Con que orgullo e de que maneira ves un pouco a perspectiva? A ver, eu estou reformado, estou retirado do traballo administrativo de poñer notas. Estou libertado do que é pois facer un control obrigatorio, mas en ningún caso do que é a docencia, do que é o ensino desde unha perspectiva da libre adopción, desde a perspectiva de dúas persoas que queren aprender ambas. Entón, este é un punto seguido. Ese punto é seguido que se encara con optimismo, por, como dicías, polos resultados conseguidos nestes 20 anos. Entre setembro de 2003 agora, xullo de 2024, pois o máis importante que temos conseguido a inclusión social de dúcias de mozos e mozas que estaban en risco de exclusión. Iso non é un proxecto, non son palabras bonitas. Marco Pereira sabe ben por experiencia que é así, e Marco Pereira sabe perfectamente que el non é unha excepción, que hai, reitero, dúcias de compañeiras e compañeiros que recibiron un apoio colectivo do modelo Burela que creo que foi determinante na súa evolución académica posterior. Iso unha. Por outro lado, tamén temos conseguido resultados difíceis de igualar en temática de normalización lingüística xeral. Por exemplo, déixame poñer un exemplo que é ilustrativo do traballo que nós facemos. Voume referir, podíamos falar da sanidade, podíamos falar do deporte, podíamos falar do comercio, mas unha ilustración. Mira, fíxate, no campo das actividades relacionadas coa necroloxía, relacionadas coa morte, no ano 1997, en Burela, sendo unha localidade en que 9 de cada 10 persoas falaban en galego, non existía unha lápida escrita no noso idioma. Isto é, levabas ensinando o idioma nas escolas 20 anos e en 20 anos ninguén dera o paso práctico de usar o idioma nun ámbito tan importante e tan dependente da vontade individual, claro, porque aí as institucións non interveñen, como a comunicación para preservar a memoria dos parentes. Entón, ben, pois comezamos en 2003
con esa intervención educativa, apoiándonos nesa primeira lápida de 1997, e hoxe, pois, non temos un uso maioritario, mas temos un uso asentado. Hoxe, o idioma galego escoítase e vese. Escoítase na fala e máis lese na escrita. Xa sabes que as palabras escritas perduran pois case para sempre. Claro. E as palabras escritas na pedra aínda máis. Por alusións, Marco, que interesante todo o que nos conta Bernardo, por alusións, que é o modelo Burela, ou que foi o modelo Burela para ti? Comentaba Bernardo que ti non és unha excepción. Contanos un pouco desde a túa perspectiva. Ben, para min o modelo Burela tivo un significado moi importante porque evidentemente eu entrei a facer o Grandes Voces do Noso Mundo naceu no 2016 en xaneiro, mas ese proxecto se estaba xestando desde antes, non? E grazas a iso pois permitiume facer algo que a mí me gustaba, que era levar un programa de radio. E a parte diso facelo en galego. E a parte diso a aprendizaxe que con ela pois ia ir adquirindo durante os próximos meses e anos, non? Como así ten sido, non? Entre outras cousas, poder tamén facer radio con xente, por exemplo, de Cabo Verde, que foi o caso, que así foi. Hai varios programas onde tanto eu como outros compañeiros e compañeiras de Cabo Verde pois estamos facendo o Grandes Voces do Noso Mundo, non? Locutando. E iso tamén é importante non só para mí, senón tamén para eles, para ensinarlles tamén o idioma, entre outras cousas. E xa che digo, para min o modelo Burela aportoume moito nese aspecto, en outros tamén, non? Aprender pois a ter estabilidade lingüística, que tamén iso creo que é moi importante, non? Tanto empregar o galego en todos os ámbitos, tanto na escrita como na oral, etcétera. Así a modo de resumo, non? Evidentemente as aportacións son moitas máis, non? Mais en resumidas contas, para min o modelo Burela foi moi positivo. É o Grandes Voces do Noso Mundo, que aínda sigue en andamento, pois tamén, evidentemente, non? Sí, agora falamos un pouco dese programón que é tan querido, non? É referencia, como dis, con máis de 8 anos en antena, cunha chea de programas, creo que 365 ider xa. No que toca un pouco, para acabarmos co ámbito pedagóxico, a ese modelo integrador tan especial tamén co mundo lusófono, como é a cuestión dos caboverdianos en Burela, e cos que reitero, falaremos tamén noutro programa. Bernardo, coordinastes, non, un programa como é tamén desde Radio Burela o proxecto Neo, centrado nas experiencias de neofalantes. Contanos un pouco a importancia tamén desa radio escolar, desas experiencias dos neofalantes, un pouco da idea deste proxecto, como nace e como se desenvolve. Radio escolar, comunicación oral e escrita, comunicación completa, radio, colectivo, profesor e alumnos. Por outra parte, facelo nunha emisora municipal, pois, o que falábamos antes, ponte de comunicación entre escola e sociedade. Son moitos factores que levaban a que o programa fose importante. E tamén por darlle voz á comunidade neofalante. A comunidade neofalante, pois, aínda que naceu no século XX, moi especialmente a partir
de 1980, pois cando se intensificou no século XXI. O século XXI ou é neofalante ou non é. Noutras palabras, ou desaparecemos ou asumimos papéis diferentes. E justamente do que se trata é diso, de mover ficha. A partir de xaneiro de 2012, pois puxemos o punto de atención na comunidade neofalante, naquelas persoas que poden ser daqui e non recibiron na casa, a través da familia, non recibiron o noso idioma, mas que deciden acollelo no momento en que se converten en persoas adultas. E tamén para as persoas chegadas de outros países, para un programa realista que lles mostra sin filtros como é a súa terra de chegada e que cultura ten a súa terra de chegada, sen imposicións, mas tamén sen ocultamento. Falaba antes Marco Pereira da estabilidade lingüística. O proxecto Neo e o modelo Burela son precisamente ferramentas de estabilidade, ferramentas de plurilingüismo, porque o plurilingüismo só existe desde o momento en que usamos oralmente e por escrito diferentes linguas. Se hai subordinación, non existe plurilingüismo. Justamente o modelo Burela e o proxecto Neo significan empoderamento lingüístico, empoderamento da estabilidade. Polo noso programa, pois, teñen pasado máis de 1000 modelos de incorporación lingüística ao galego. Persoas nenos de 10 anos, adolescentes de 15, estudantado do bacharelato, estudantado universitario, e despois persoas adultas de todas as cidades galegas, A Coruña, Vigo, Santiago, Ourense, Lugo, Vilagarcía, Ferrol, mais tamén de todo o mundo. Polo noso programa pasaron pois persoas da China, de Rusia, do Xapón, dos países da América Latina, de moitos países de África, con todos nos entendemos ben. Por tanto, somos un referente para a interculturalidade do século XXI. Con respecto á lingua, Bernardo, e un pouco a cuestión dos neofalantes, déixame matizar, ou déixame comentar, non sei que che parece, con respecto aos caboverdianos, sí que é certo que, pois, a nivel de comunidade, pois, unha persoa pois marroquina, unha persoa rumana, unha persoa dominicana ou un residente en Burela que veu de Valladolid ou de Albacete, de outras partes do Estado, pois sí que entendemos aí no papel de neofalante, non? Perfectamente. Mas como debemos considerar unha persoa que ven do mundo da lusofonía, como é o caso dos caboverdianos, son neofalantes ou deberían ser considerados como neoadaptantes, se me permites o termo? É dicir, son xente que moitas veces, como ocorre aí na dialéctica galego-portuguesa, non? Teñen que baixar unha marcha e xa están no punto de orixe, aí co galego. Teóricamente debería ser ben máis fácil. Teóricamente. Mas non esquezamos que son aínda desde a noite dos tempos son algo parentes nosos. Entón son algo parentes nosos e aprenderon moito máis de subordinación que de coordinación. Entón, pois, teñen moita falta de autoestima
e a súa pertenza á comunidade lusófona é relativa. Por qué? Porque o galego-portugués é ali unha lingua oficial, mais a cultura tradicional pois é unha síntese de Europa e de África. A escola é tenue, moi tenue, entón o proceso de adaptación escolar non é fácil. Ten por agora uns resultados pobres. É precisamente un desafío para estes programas que temos nós, un desafío de conseguir máis avances. Sí, sí. Déixame preguntarche tamén, para vincular xa con Marco e que fale el un pouquiño máis, quen é Marco Pereira? Ti millor que ninguén podes nolo presentar, e que son esas grandes voces do noso mundo, Bernardo? Buf, quen é Marco Pereira? Boa pregunta. Digo rapidamente, fíxate, Marco Pereira é un galego de Xove, fillo de pais portugueses de Trás-os-Montes. Ajá. E emigraron aquí para traballar no sector primario e no sector servizos. Naceu cunha discapacidade que está superando brillantemente, é prácticamente cego, mas a través da escola pois conseguiu a inclusión, conseguiu o suceso académico e recentemente titulou en xornalismo e agora mesmo está, despois de facer o mestrado, está na fase última das prácticas no xornal A Voz de Galicia. E é o director do programa Grandes Voces desde o momento da creación en 2016. Un xornalista cego que dirixe o programa máis internacional da música galega. Así defino a Marco Pereira. Marco, como colles iso todo, como desenvolves e como masticas? A verdade é que me sinto moi halagado, as cousas como son. Teño que darlle as grazas a Bernardo polas súas palabras, evidentemente, se mo permites. Claro. Sí, evidentemente, pois teño que dicilo, para min é un orgullo levar ese programa tan bonito, non? Como ti ben dixeche, que é o Grandes Voces do Noso Mundo. É verdade que para min tamén é un orgullo poder chegar a onde cheguei, non? Que cheguei con maior ou menor dificultade, mas fun chegando. Entón, máis as palabras de Bernardo son, aparte de que, como xa dixen antes, teño que agradecerllas, son moi bonitas e moi honestas. Eu, de verdade, non é complicado definir todo iso, non? Porque a verdade é que é maravilloso. E sempre lle estarei moi agradecido a Bernardo todo que me ten aportado, non? Despois pregúntoche quen é Bernardo tamén, para que nos deamos un pouco de xabón todos, mas coméntanos un pouco, tú que levas aí 8 anos co proxecto. Bueno, en primeiro lugar, como é a túa adaptación, se pode chamar adaptación, porque xa polo que comenta Bernardo, xa eres desde o minuto un burelán máis, é dicir, máis, como é a túa relación aí ca lingua, co tronco común, os pais de Trás-os-Montes? Contanos un pouco esa experiencia xa desde os anos novos, e como é
esa idea de grandes voces do noso mundo, cal é o toque que lle das tú, porque digamos que é unha das principais voces, máis alá de todas as voces que queres incluir no programa, é a túa. A ver, vou por partes porque son como moitas cuestións, non? Sí, sí. A ver, para min o vínculo, que me preguntabas polo vínculo con Tras os Montes, non? Se mal non recordo. Sí. Sempre me sentí moi vinculado a Portugal, non? Desde pequeniño. Eu sempre me sentí orgulloso de pertencer a ese país, non? Ainda que non naces en Portugal, porque eu xa nacín aquí na Galiza, mas sempre tive moito vínculo, non? E sempre tive moito interés por aprender o idioma, a parte do galego e máis o castelán, porque ao final é o que temos, non? Mas tamén sempre tive ese interés, non? De aprender o portugués. Creo que o fixen dunha maneira bastante satisfactoria, non? É verdade que a veces hai interferencias co galego, mas sí que é certo que sempre fun aprendendo ben, e creo que hoxe en día pois podo dicir que me expreso correctamente, non? Na lingua portuguesa. Falabas tamén, preguntabasme tamén sobre o grandes voces do noso mundo, ou seja, definilo ou como? Sí, un pouquiño que nos digas como é ese proxecto en sí, o que se leva facendo, o que se leva feito despois destes anos todos, que nos comentes unhas pequenas pinceladas do programa e cal é o toque diferencial que lle das tú. Ben, o Grandes Voces do Noso Mundo é un programa de ponte musical, podese resumir así, porque de feito é o que dicimos nós, de ponte musical entre os países de raíz galega. É dicir, é un programa de música, mediante a música conectamos a Galiza co resto dos países da lusofonía. Creo que se pode definir así, creo que outra definición non se podería dar, non? É dicir, aí pasamos músicas de Cabo Verde, de Portugal, do Brasil, dicir, en xeral de todo o ámbito da lusofonía, non? É un programa dunha duración de unha hora a semana, 45 minutos aproximadamente son música e outros 15 de entrevista, non? É dicir, vai un pouco en función tamén do que dura a entrevista, máis aproximada, un cálculo aproximado sería entre, 15 minutos de media, máis ou menos. E tamén pois entrevistamos, non, a artistas ou grupos tamén tanto galegos como do resto da lusofonía, non? Entón intentamos mediante a música e a palabra pois conectar, facer esa ponte musical da que falaba eu anteriormente entre os países de raíz galega. Gústame moito isto que comentas de raíz galega, non? É como cando se fala do galego internacional en referencia ás variantes portuguesa e brasileira, non? Estamos afeitos a escoitar sempre a lusofonía e a ter que bater na porta e a preguntar, a ver, podes entrar, podémonos sentar na mesa da lusofonía. É moi interesante esta perspectiva que trasladades, non? De un pouquiño de incluir a cousa xa en orixe. Iso que comentas de raíz galega está fabulosa. Hai algún programa que te lembres con especial cariño, Marco? Wow, algún programa? Ou hai moitos? A ver, deste ámbito realmente non hai moitos, por non dicir case ningún. É dicir, hai moi pouquiños. Mais saindo mellor da órbita do ámbito, non? Sí que ao mellor haberá por aí algún programa de radio, porque eu sempre tive moita vinculación coa radio desde pequeniño. Para min a televisión Marco Pereira creo que non entendeu a pregunta, porque creo que Xermán quería saber se houve algún programa dos que fixeche algún claro que resultase así especial, algúns destes que acabas de facelo e dis, oi, acabo de facer un programa para a historia.
Iso é. Eu deixaba falar porque sí, pero dinos, Marco, se hai algún programiña que digas gustoume moito. Con máis de 300 eu creo que non será difícil, Eu creo que sí que é bastante complicado, non? Porque por el pasaron moitos artistas, pasou moita xente. É verdade que quedarse con un en concreto é bastante complicado, non? Agora mesmo así a bote pronto temos aí unha entrevista que fixéramos a Guadi, isto xa hai bastante tempo. Creo que quedou moi bonita, se cadra un dos programas que máis me gustou facer, non? Para min Guadi Galego sempre foi un referente a nivel musical en Galiza, non só Guadi, senón tamén SES, entre outras e outros, non? Por quedarme con algún, porque podría decir moitos programas. Date conta que como ben dixestes tanto un como outro son máis de 300, máis de 350. A verdade é que quedarse con algo en concreto é bastante complexo, non? Entón, pois, por así mencionar algún. Xermán, non podo comentar eu algún? Claro que sí, Bernardo. Verás. Pois déixame dicir que eu presenciei como Marco Pereira Oliveira entrevistaba a grande Antonina Semedo, a alma mater do grupo Batuco Tabanca, ou que non lembro agora exactamente, eu creo que o primeiro programa creo que foi co músico e pedagogo musical Manolo Maceda. Correcto, sí, foi ese, sí. Ben, mas a partir de aí pois houve saltos de facer desde Burela pois a primeira entrevista a un artista portugués. A partir de aí xa non era a meta, xa non era facer unha entrevista a alguén de Portugal, porque esa meta xa se alcanzara. O objetivo era ir ao Brasil e demostramos que sí, que había fluencia comunicativa, e despois demostramos que había fluencia comunicativa con África. Ao final, antes de calquera programa, que había en Marco Pereira e máis en min? Tensión. E que había despois de facer o programa? Pois alegría, unha grande alegría polo traballo feito, e moitas veces pois ese respirar fondo e dicir: vaya programa acabamos de facer, que maravilla a entrevista que nos concedeu que sei eu, pois calquera o Milton Guedes ou o Xia Senlle, en fin, as persoas con quen nós traballamos. Que fácil é, amigo Xermán, facer a produción do Grandes Voces do noso mundo. Sabes por qué? Por qué? Porque prácticamente ninguén che di que non. Se non pode ser nesa semana, buscanche outra semana alternativa. Por exemplo, hai uns meses falábamos cun artista brasileira que se chama Paula Cavalciuc. A ver cando publicas novo disco, manténnos informados, porque queremos incluir a túa música no programa, e dicíanos: xa vos informarei puntualmente cando apareza o disco. E moitas veces pensas que isto son palabras bonitas e que despois realmente non ocorre. Pois onte mesmo
chegou a súa mensaxe. Queridos amigos, aquí está o meu novo disco, tal como tiñamos falado. Estaría feliz de participar no Grandes Voces de novo. Pois, a ver, ese é o alimento que te axuda a mellorar todas as semanas. É unha maravilla, realmente é unha maravilla ver o cariño que tendes polo proxecto, o amor que transmitides. Entendo eu, tanto Bernardo como a Marco Bernardo, que ás veces hai unhas descobertas aí potentísimas, hai xente que comenta, como comenta Bernardo, non? Que non esperas esa xentileza, esa cercanía que teñen, e despois tamén as músicas que estades difundindo de mundos, efectivamente, que son parte do noso, mas que son completamente descoñecidos para moitos. Entendo eu que haberá xente que, grazas a vos, podemos escoitar, o que decides, Cabo Verde, Angola, Mozambique, São Tomé, é dicir, músicas de todas as partes con esa raíz galega, con ese mundo lusófono á volta, de artistas que realmente quedas coa boca aberta, non, Marco? Sí, no, a verdade é que definíchelo moi ben, o sea, non hai lugar a dúbida, non? Ademais é que nós temos esa tendencia, non, a poñer tamén de todo un pouco, non, a poñer variedade de cada... E tamén é certo que poñemos un pouco do que dá tempo, non? Porque, dicir, meter todo en unha hora de programa é moi complicada, non? Mas sempre tentamos escoitar de poñer de todo, de todos os estilos, de todo un pouco, e tamén da maior parte de países posibles. E sempre hai algunha descoberta interesante, non? A veces en plataformas é complicado buscar por ali e por acolá, mas nós sempre topamos así algo que nos parece interesante, que igual tamén lle pode interesar ao resto do mundo que nos escoite, non? En calquera parte do noso globo terráqueo. Sí. E o futuro, como se ve o futuro, Bernardo? Con optimismo ou con realismo pesimista? Como se ve o futuro a nivel modelo Burela e a nivel Grandes Voces do noso mundo? A veces con muitísimo optimismo. Realmente o difícil foi botalo a andar. Agora non estamos só Marco Pereira e máis Bernardo Benavade, temos unha amplísima escola con xente que ven por atrás moi ben formada, con moita mellor formación da que dispuñamos nós. E agora temos modelo, non me refiro só ao modelo Burela, que tamén temos modelo de comunicación. Está, por exemplo, o modelo de comunicación do Cristian Salles no Brasil, que ben coñeces. Pois é o modelo de comunicación global que representa aquí o modelo Burela. O teu programa, antes, eu encabecei a miña intervención hai uns minutos facendo referencia á globalidade, á visión que teño sobre o teu programa. Pois tamén entra dentro desta dinámica de en galego estamos no mundo. Claro que sí. Entón, agora o programa pode chamarse Grandes Voces ou pode titularse de outra maneira. Sí, mas o programa musical dos países de raíz galega xa está aí, xa ten modelo. Pode facerse nunha emisora de Cabo Verde, ou facerse nunha emisora do Brasil, ou retransmitirse desde unha emisora de Portugal, mas será un programa que será un programa continuador, mas a primeira pedra esa xa está posta para sempre. Entón, unha vez que tes planificado o edificio e que xa estás en construción,
pois naturalmente non é fácil seguir construindo, mas é moito máis fácil que asentar as bases. Claro que sí. Eu non sei o que di Marco Pereira, mas eu creo que desde o ano de 2016 a hoxe que encarará o futuro con moito máis optimismo, sendo realistas, ou non, Marco? Sí, no, a verdade é que estou totalmente de acordo co que comentas, Bernardo. É verdade que suscribo absolutamente todo, non? Ahora, como ti ben dixeche, é un programa que se pode facer en calquera parte deses países de raíz galega, como ben mencionamos, facendo un pouco esa... Entón, pois, agora o modelo xa está. Agora a xente pois pode aproveitalo, non? Que tes en mente, Marco, para os próximos capítulos, episodios, proxectos que tes aí na cabeza? A quen queres chegar? A que entrevistados, a que grupos, ou trátase de ir un pouquiño improvisando como se poida, ou en que estás traballando? Adiántanos. Pois a verdade... Perdón. A verdade é que por entrevistar así a alguén así alguén moi interesante se cadra de Portugal, a mí encantaríame poder entrevistar a Marisa. Non sei se coñeces esa cantora, supoño que sí. Sí, a fadista. Sí, moi boa ademais. É verdade que eu estaría encantado de entrevistala, porque para min é un referente, non, na música portuguesa, tanto ela como Ana Moura, entre outros, non? Por poñer un par de exemplos, porque a ver, hai moitísimos máis. Temos, mira, outra artista, Bárbara Tinoco, é unha rapaza que ten fai moi boa música, ten moi bons temas, e aparte ten unha voz moi doce. A min, polo menos, pareceme, ten unha voz moi doce. Daqui, mira, permite fago esa recomendacións a toda a audiencia que escoita este programa. Que ben. Se nunca escoitaron a Bárbara Tinoco, pois aí deixo a recomendación. Que ben. Bernardo, parece que as túas creacións van para adiante con máis forza que nunca, Sí, pedagógicamente pódome considerar moi afortunado. Afortunadísimo porque fose a miña didáctica mellor ou peor, xente que pasou polas miñas maus chegou moi lonxe. E non é unha excepción, senón que moitísima xente. E iso claro está, pois dá autoestima, iso reconforta moito. Para un profesor ser superado polos seus alumnos e alumnas, pois é unha noticia extraordinaria. É o mellor que pode pasar para un docente. Está claro. Que supuxo o Premio Mendiño que falábamos na intro? Bernardo, contanos brevemente. O Premio Mendiño para min foi un estímulo moi grande porque foi un recoñecimento a un traballo dilatado de case 40 anos. Iso xa o primeiro. Segundo, tamén por poder recollelo nun lugar tan emblemático, tan da miña filosofía de vida como é a Arca da Noé. A ver, recoller o premio nunha empresa coa que compartes os valores, iso pois é insuperável. E acabo un pouco contigo, Marco. Quen é Bernardo? Ahora lanzo chabola a ti. Quen é Bernardo Penabade? Que supuxo para ti Bernardo Penabade? E que proxectos tes na cabeza, máis alá de grandes voces do noso mundo, que non é pouco?
Que despois das palabras que me dedicou Bernardo antes, cando me definiu a min, teño medo de quedarme curto. Porque realmente, para min Bernardo Penabade foi sempre, e sigue sendo, un profesor de 10. É dicir, alguén que ensina e que lle gusta ensinar. Alguén que sempre está aí para botarche unha man cando o necesitas. E tamén cando non, sempre está aí. É un amigo, é un grande amigo. Podría decir moitísimas cousas máis del, porque como persoa é excelente, como, non sei, é alguén fora de serie, e que para min supuxo un antes e un despois, non? A moitos niveis, non? E sempre lle estarei moi agradecido todo o que me ten axudado e todo o que me axuda ainda a día de hoxe. En canto a proxectos futuros, pois así a priori non teño así nada. Pódeme rondar calquera cousa, mas por de agora manteño-me co Grandes Voces do Noso Mundo. Pode ser que nun futuro pois surda calquera outra cousa e me meta de cabeza, non? Mas por de agora, así a priori, máis alá de rematar as miñas prácticas tamén, que iso é importante, e titularme no mestrado, evidentemente, pois despois xa irase vendo como as cousas. Eu son o ouvinte que está escoitando, e pareceme extraño, mas seguro que hai poucos, que non saben disto do Grandes Voces do Noso Mundo. Onde se pode escoitar, Marco? Pois, aparte de algunhas emisoras de radio da Galiza, como pode ser a rede de emisoras de Radio Fusión, estamos tamén na Radio Universitaria do Miño en Portugal. Espero non deixarme ningún. Estamos en Cuac tamén, en Radio Filispín, e tamén nas plataformas de podcast, como pode ser Apple Podcast, eBooks, Spotify, etc. Aí nos podedes atopar. Moi ben, pois agradecidísimo do tempo e do que aprendemos tamén con vos. Parabéns polo modelo Burela, parabéns polos Grandes Voces do Noso Mundo, parabéns por ser dun sitio tan especial como é Burela. Os últimos segundos na despedida son para vos, Bernardo, por exemplo. Grandísimo placer, amigo. Grandísimo placer. Un luxazo estar estes minutos contigo, e continuamos xuntos facendo camiño desde Allariz, desde Burela, desde Xove, desde Santiago de Compostela, desde onde sexa, mas continuamos abrindo camiño e continuamos dándolle estabilidade ao noso idioma e facendo con el diálogo intercultural. Marco, dalle tú. Pois o mesmo, moitísimas grazas polo convite, e continuamos en comunicación, facendo esa ponte, sexa a través da música ou sexa a través da palabra. Aí continuaremos. Pois viva a música, viva a palabra, viva a pedagogía, a integración, e viva vos. Unha aperta moi grande para os dous. Igualmente, Germán, graciñas. Unha aperta, chao, chao. Moi ben, pois xa vedes, xente fantástica, Bernardo Penabade, un auténtico fenómeno aí a nivel pedagóxico, a nivel de integración tamén un pouco cultural e social a través da radio, impulsando todo tipo de medidas para que, pois polo menos a nivel de Burela, a nivel da Mariña, pois toda a xente se sentise partícipe da comunidade, co galego, coa lingua e coa cultura por riba da mesa como parte fundamental do proxecto común. Unha maravilla tamén escoitar a Marco Pereira, un exemplo de superación brutal, xornalista, feliz xornalista e presentador dese programón Grandes Voces do Noso Mundo, que integra pois un pouco músicas e entrevistas de todo o espazo lusófono ou de todo ese espazo que comentaba
Marco, tan interesante, non? Ese matiz, raíz galega. Vamos ir acabando por aquí este programa sobre modelo Burela e as voces do noso mundo. Recordade que estamos en Apple Podcast, en Spotify, en Pod Galego, e tamén en iVoox. Se nos seguides destas plataformas, e estades pola contorna, estamos en Radio Ariz 107.2. O programa sai de 12 a 1 todos os sábados, redifusión sábados ás 10 da noite, luns ás 6 da tarde. Podedernos escribir o email o que queirades, galiportuspodcast@gmail.com, e seguidenos nas redes Facebook, Instagram e Twitter. Por aí tamén vedes un pouquiño o que se está facendo. Unha aperta moi grande, un abrazo tamén aquí desde os estudios con Carlos nos mandos técnicos. Hoxe marchamos con unha das últimas entrevistadas destes programas das grandes voces do noso mundo que se fai desde Burela con Marco Pereira. Trátase de Uxía Pedreira, nunha peza moi bonita que fixo con Pierre-Yves Rougier, o francés, chamábase Os seus ollos. Escoitámola, chao, chao, obrigado. Arba santa que nace beira do río, buscan os pitorreises pra fazer niño. Arba santa que nace beira do río, eu busco o sol. Esses teus olhos, eu busco solo, eu busco solo, uma mirada meiga desses teus olhos. Se pon a lúa tras dos penedos, choran as estreliñas todas do ceo. Cando se pon a lúa tras dos penedos, choran as estreliñas todas do ceo. Tamén eu choro, tamén eu choro, cando non me alumean eses teus ollos. Tamén eu choro, tamén eu choro, cando non me alumean esses teus olhos.